Bos días. Que farías se non foras actor? Porque cando eres actor tens que saber facer de todo porque casi nunca traballas de actor. O 90% do tempo do traballo de actor se trata de esperar a que un chamen para traballar ou esperar no plato de rodaxe ou nos ensaios ou onde tienes que facer as cousas. E os actores normalmente non teñen, ni siquiera os que traballan e viven desto suelen ter traballo sempre, así que os que non vivimos desto porque non podemos todavía ou pola razón que sexa, somos de todo. Teño traballado de camareiro, de cociña, de promotor, de mensaxeiro, oficina de turismo, museos, de todo. Cual sería o teu sueño como actor? Primeiro, poder dedicarme a interpretación sin ter que compatibilizar con outros traballos para poder ter tempo de formarme e de estudiar e de poder dedicarme a eso completamente. E outro dos sonhos que tería como actor sería que dentro do mundo da interpretación ter un reconocemento por parte dos meus compañeiros e quizás tamén ter alguna personaxe que fose icónica, que quedase nas mentes da xente, tanto se fose de teatro como se fose de televisión ou de cine, que quedase un pouco aí na memoria da xente. Fixestes máis de unha serie de televisión? Estive na rodaxe de 3 series por ahora, pero sobre todo o que teño feito por ahora é moito teatro e curtas. Que te gusta máis? Cantar, o teatro ou a televisión? O que máis me gusta é o teatro. Cantar me gusta moito, é algo que descubrí máis tarde. E a verdad que me está dando quizás máis oportunidades das que me deu a interpretación por ahora. Entón, o canto de repente é algo moi importante para min, pero creo que se tivese que elixir algo entre as tres cosas me quedaría co teatro. A televisión tamén me gusta, me parece un medio moi guai, digamos, pero quizás me emociona máis o teatro e a música e o canto. Moitas grazas por vir a vernos. Gracias a vos por invitarme, un placer.